A Asociación do Paro en defensa dunha nova bioeconomía para unha vida digna emprendeu unha marcha dende Vigo a Santiago. Dende a agrupación sinalan que o obxectivo é poñer de relevo a situación de marginalidade que viven as persoas desempregadas maiores de 52 anos e a falta de apoios por parte da Xunta. Con el manifiesto queremos trasladar la importancia del apoyo a los seniors desempleados mayores de 52 años. Manifestamos en primer lugar cuál es la situación de marginación de estas personas y de sus familias, y por otro lado manifestamos la falta de apoyo al emprendimiento senior por parte del Gobierno del Partido Popular en la Xunta de Galicia. A andaina xurdiu cando a empresa BBD do Vilanovés Vicente Vázquez causou baixa temporal. Entonces, ¿cómo es posible que una persona que haya cotizado 22 años pues no tenga ningún tipo de prestación? Entonces eso me llevó a entrar en contacto con la Asociación Víctimas del Paro y estamos trabajando con Joaquín García todos los días para transmitir esta situación de los marginados mayores de 52 años directamente a administraciones y con los departamentos de Economía y Empleo de todos los partidos políticos y sindicatos de España. Dende a agrupación piden un reparto máis equitativo das subvencións cunha maior protección para os autónomos e as PEMES. Que hai que facer un reparto equitativo. Pequenas empresas, medianas empresas e grandes empresas. A máis menos, a menor máis. A marcha detense en cada concello rexistrando o manifesto cas súas inquedanzas. Hoxe visitaron o concello de Cambados onde recibiron o apoio do goberno local. Me parece unha moi boa iniciativa, me parece que están no seu dereito de reclamar e de reivindicar este tipo de accións e creo que desde as administracións públicas temos que apoiar e temos que tomarnos moi en serio este tipo de actividades porque é certo que fan falla. Ademais de Cambados, Meis e Vilanova foron outros dos puntos onde parou a asociación. O obxectivo é reunirse co presidente da Xunta xa que, segundo din, a Consellería de Industria ignora as súas peticións.